Como sabedes, o noso colexio, o CP e as Mirandas, é centro investigador de Save the Children. Levamos unha década axudando a través desta ONG a infancia máis desfavorecida, a través da carreira solidaria. Agora, debido aos acontecimentos recentes da guerra en Ucraína, non podemos quedar impasibles á chamada que nos fai nestes momentos Save the Children. Estamos a ser testemunhas da gran angustia que miles de nenos e nenas e nais ucraínos están a vivir, despois de que as súas vidas fosen esnaquizadas tras as operacións militares desta guerra. Os combates obrigáronos a abandonar os seus fogares en busca de seguridade e refuxio en países veciños. Os ataques en Ucraína están a poñer en perigo a vida e o futuro dos 7 millóns de nenos e nenas do país. Sabemos que a nosa comunidade sempre foi un exemplo de solidaridade e empatía coas causas máis necesarias. Algo máis valioso, sabemos que a solidaridade pode chegar moi lonxe. Por iso, as alumnas e os alumnos da ESO, do CPI As Mirandas, propuxemos acompañar esta acción dun enfoque solidario poñendo a venda bolígrafos e pulseiras coa lenda pola paz. Por só 2 euros podes poñer o teu graniño de area para axudar aos nenos e nenas de Ucraína. Cada euro suma. Graciñas pola vosa colaboración. Non as guerras contra a infancia e a calqueira país do mundo.